Partido Popular puxo en marcha unha política de acoso e derribo da sanidade pública. Recorte de orzamentos, recorte de persoal, recorte de servizo, repagamentos e todo un proceso de privatización continuo. Para o BNG, a defensa dunha sanidade pública universal e gratuita para toda a cidadanía é fundamental. Por iso, no Parlamento Galego foi unha prioridade a denuncia destes recortes do Partido Popular e a presentación de iniciativas exixindo rectificación. Unha das iniciativas que presentamos foi a referida á situación do persoal no Centro de Saúde de Cuntis. Exiximos que se tiñan que manter as 3 plazas de médicos existentes, que diante da xubilación de un dos médicos a finais do ano 2015, esta praza non podía quedar vacante e que tiña que cubrirse. E igualmente solicitamos que todas as baixas do persoal tiñan que cubrirse, sexan estas baixas por enfermedade, por vacacións ou por permisos, porque non é posible unha sanidade pública de calidade se non hai persoal. Afortunadamente, as denuncias surtiron efecto e hoxe os veciños e veciñas de Cuntis siguen a contar cos 3 médicos existentes no centro de saúde necesarios para dar unha atención sanitaria de calidade. Moitos parabéns.